Bos días a todos e a todas de novo. Mañá abre o prazo de presentación de solicitudes da convocatoria de subvencións de fomento do deporte federado do ano 2021. Hoxe sairá publicada as bases no BOP e o prazo oficial será do 21 de setembro e rematará o 5 de outubro ás 23 horas da tarde. O prazo, recalcar que o prazo é ligeramente inferior que os dos outros anos, 15 días, polo que as entidades non se deberían esquecer de facer a solicitude moi rápido. A convocatoria é por un total de 300.000 euros, sendo a maior cuantía dos últimos anos. Por outra banda, esta semana quedará pechado o reparto de uso de instalacións. Estánse a realizar cambios no uso de recintos que favorecen na maior parte o aproveitamento e o reparto. Presentáronse un total de 80 solicitudes. A concesión xenera gran dificultade porque algunhas entidades non presentaron toda a documentación. Ademais, a maior parte solicita o mesmo horario. A pesar disso, estamos facendo todos os esforzos posibles para darlle todo o que solicitan. Por outra banda, a partir da vindeira semana vanse introducir as seguintes modificacións no uso ordinario das instalacións durante o desenvolvemento das actividades deportivas. Reducción do período de desinfección, ventilación estipulada entre quenda e quenda de actividade no uso de recintos definíndose unha nova rotación por tipo de instalación. Polideportivos e campos de fútbol. Será necesario que a instalación quede baleira antes de que poida acceder o seguinte grupo. Salas deportivas e musculación. Establécese un tempo de 15 minutos para ventilación e desinfección entre saída dun grupo e entrada do seguinte. É importante que as entidades envíen, considerando o horario provisional reservado, un novo cuadrante de ocupación. Outra das medidas é a ampliación do grupo de adestramento por cada medio campo de fútbol, naqueles supostos que non convivan, como grupo estable, 2 equipos de fútbol 8. O máximo actual é de 25, permitíndose un abano agora de 25 a 30 participantes. Axustaránse aos correspondentes protocolos FISO-COVID aprobados na normativa vixente. Os grupos deberán corresponder a equipos completos e ser grupos de composición estable, organizándose obrigatoriamente segundo previsto nos protocolos federativos de aplicación aprobados pola Secretaría Xeral para o Deporte. Para rematar, decir que estamos a punto de empezar a obra de remodelación da praza de acceso do campo de fútbol de Santa Isabel. Probablemente comece a finais desta semana. A obra, que foi licitada por unha cuantía de 59.000 euros, ten como obxecto a mellora do firme da zona de acceso ás bancadas do campo de fútbol. Tamén, por outra banda, comunicar que a obra do campo de fútbol de Sergas está a evolucionar favorablemente e pensamos que remate para o mes que ven. Contará como novedade con un terreo de xogo para quecemento nun lateral que podrá ser aproveitado como campo añadido para os adestramentos. Tamén está xa pintada a grada e pensamos que esta semana botarán o aglomerado. Nada máis. O reparto de uso das instalacións tuvo 80 solicitudes. Sí. Responderás favorablemente todas. Quero dicir, como había algunhas que coincidían, pues intentarás organizar, pero non. A día de hoxe está casi rematado o reparto, estamos cumplindo todo o que nos pediron. Hai algunha excepción, pero pensamos que van a ter acomodo todos. Bueno, tamén quero agradecer desde aquí ao Colexio Peleteiro que nos cedeu o campo de fútbol para poder repartir mellor e tamén a instalación da universidade.